Estaremos en Madrid nunha reunión que imos manter co ministro Arias Cañete. Esta reunión está convocada no seno da Interprofesional Láctea, é dicir, estarán tamén as outras organizacións e industrias que forman parte da Interprofesional Láctea, pero desde o Sindicato Labreo Galego e desde a COA creemos que neste momento esta reunión co ministro é máxima, tendo en conta que mañá mesmo, mércoles, se vota no Parlamento Europeo, os eurodiputados e eurodiputadas votan o paquete leiteiro, o paquete lácteo da reforma dentro do que é a reforma da política agraria común. E digo máximo tendo en conta que mañán hai unha cita importante para o sector leiteiro deste país con esa posición que manteñan os eurodiputados e diputadas. Por certo, a todos e todas elas do Estado español que estamos falando, lle enviamos unha posición, aparte dos encontros que tivemos con todos eles e con todas elas, fai xa algún tempo, pero lle enviamos onte mesmo tamén a nosa posición para que non apoie esa proposta. Esa proposta que, ni máis ni menos, algo que pretende é afondar na liberalización, afondar en que se produzan cantidades excedentarias de leite na Unión Europea para que as industrias e para que a gran distribución poidan ter leite a mansalva, para que poidan ter leite para facer negocio con el, e á vez que fan dumping en países fora da propia Unión Europea, tamén desfán explotacións, tamén impiden que as explotacións familiares do Estado español e concretamente de Galiza poidamos seguir vivindo o noso traballo, porque o que se busca con esta liberalización é sempre producir a moi baixo precio e, polo tanto, para ese mercado internacional no que se destrui tanto os que están fora da Unión Europea como os que nela vivimos e os que nela producimos leite. Posta esta cita por diante, que é importante, creemos nós, sabedes que ademais hai codecisión desde o Tratado de Lisboa e que os europarlamentarios e parlamentarias tamén teñen que aprobar esa reforma, senón non se aprobaría no Parlamento, senón non se aprobaría na propia Unión Europea esta proposta. Quero darvos un dato tamén de que no último Consello de Ministros e Ministras que houbo para tratar este tema no mes de xaneiro, este último xaneiro, houbo xa ministros que se posicionaron en contra desta reforma e, polo tanto, hai xa voces que van directamente a decir que seguir profundizando na liberalización significa seguir destruindo explotacións leiteiras nas súas zonas. E, na cita que os xoves temos co propio ministro do Estado español, Arias Cañete, o primeiro que lle imos plantexar é que afronte con valentía aquelo que fai 2 semanas facía unha leve declaración, pero nos queremos creer que é importante declaración, de que entre as súas prioridades estaba tamén a de apostar porque seguira habendo control da produción na Unión Europea, a que o Estado español, e polo tanto o ministro, neste caso da Agricultura, iba a defender na Unión Europea, a apostar polo control da produción e, polo tanto, pola non liberalización. Digo que lle imos a poñer antes de nada esta cuestión en riba da mesa ao señor ministro este xoves nesta reunión importante, creemos que mantemos con el, porque sería moi valente pola súa parte, xunto con estes outros ministros e ministras que tamén xa fixeron esa declaración, que se apostara, por tanto, en que non se siga producindo ou non se siga incentivando a produción de leite para que haxa excedentes na Unión Europea e, por tanto, para que haxa baixada aínda máis generalizada que do que hai a día de hoxe. E, por tanto, máis desaparición que revise, e, por tanto, que modifique. E, polo tanto, queremos saber a súa disposición a modificar ese decreto lácteo en canto a que os contratos que o ano pasado, en abril, se publicaron ese decreto non teñen garantía ninguna
legal para os produtores e produtoras en canto a que non teñen ningunha base que nos permita saber si podemos negociar ca industria precios que nos cubran os costes de produción. É dicir, a referencia de precio da que se fala sempre que van a ter eses contratos é unha referencia de precio de mercado mundial. No mercado mundial, as referencias de precio, si a Unión Europea aproba máis liberalización e, polo tanto, non limitar, non ter control da produción, esas referencias de precio xa nos están anunciando ahora mesmo as industrias aquí na Galicia que van a ser moi inferiores ás que incluso na actualidade estamos percibindo. Polo tanto, as referencias de precio non nos poden servir nunca para, ademais, poñer en un contrato eses precios a nivel mundial, porque sabemos que iso é a desfeita do sector. Si non hai ningún instrumento, si non hai ninguna medida que o propio ministro nos diga que vai poñer en marcha para fortalecer a idea de que no contrato as industrias teñen que respetar un precio que polo menos nos cubra os costes de producción, teremos extorsionado a todo un sector leiteiro deste país e do resto do Estado. Teremos extorsionado porque lle estaremos obrigando a firmar contratos sin precio, ou mellor dito, contratos con precio que vai seguir poñendo a industria a escala mundial. A mediados do mes de xaneiro salía publicada no Boletín Oficial do Estado tamén a normativa que regula as axudas da política agraria común para este ano que ven, para este ano que ven, non, para este ano en que estamos, para esta convocatoria que ven, no ano 2012. Fai 2 anos, ou 3, xa non me acordo moi ben, esa mesma normativa obligaba aos produtores e produtoras que quixeran cobrar unha parte desas axudas da PAC, obligábamos xa daquela a ter contratos homologados firmados ca industria para ter dereito a unha axuda pública. É dicir, obliga a ter un contrato privado entre dúas partes baixo pena de non cobrar unha axuda pública con diñeiro público, con diñeiro de todos e todas nós. Naquel momento, esa medida, esa normativa, foi recurrida polo Sindicato Labrego Galego e esa medida tuveron que retirala do Boletín Oficial do Estado. Pero, curiosamente, esa medida volve a salir publicada en xaneiro deste ano na convocatoria que regula as axudas da política agraria común para o 2012. Polo tanto, terceira e última cuestión central que llevamos plantexar ao señor ministro. Si eso foi algo que se lles colou do anterior equipo de goberno, ou iso é algo que o ministro coincide. Se foi algo que se nos colou, teño moi fácil publicar unha corrección de erros no Boletín Oficial do Estado. E se é algo que o ministro coincide, que teña claro que a extorsión que en outros casos pode denunciar toda a sociedade de que se lle obliga a alguén a ter firmado calquera tipo de documento para poder percibir unha axuda pública non é algo por que vayamos a pasar, nin en Galiza, nin en supoño que no resto do Estado. As axudas públicas son con diñeiro público e non poden estar jamás, nunca, condicionadas a que alguén nos diga que temos que firmar un contrato con el para poder vender o leite. Quero darvos xa un último dato, e aínda que o esgrimiremos como dato, non será unha petición ao ministro, de que aquí na Galiza xa neste momento temos movementos de casi todas as industrias que acaban de anunciarle aos produtores e produtoras de leite que o leite do mes de xaneiro, o sea, o que xa se vendeu, o que xa está entregado, o van a cobrar polo menos un céntimo menos que do que viñen percibindo. E, de paso, tamén se lles anunciaron que para os meses seguintes polo menos vai haber unha rebaixa de 2 céntimos máis. Saben perfectamente as industrias que
co que acaba de publicarse no Boletín Oficial do Estado, as explotacións que queren ter dereito á axuda teñen que ir a pedir, a mendigar, que aínda por riba lle fagan as industrias un contrato, e por eso empezan ademais xa a baixar os precios impunemente e a decir que se poden permitir, aínda habendo demanda de leite no mercado, que se pode permitir baixar 1 céntimo agora e 2 céntimos para o próximo mes ou os próximos meses. Baixada, ademais, con contrato. Situación na que nos pon o señor ministro se avala esa medida publicada no BOE de fai pouco menos de un mes. A situación vai ser que, se queremos comprar axuda, temos que ir a mendigar a industria, por favor, que nos compre o leite, que nos firme un documento e, ademais, ao precio que la queira.